Ribeira xa quenta motores para as festas do verán. O Concello presentou unha programación con grandes concertos, orquestas de referencia e actividades para todos os públicos entre o 29 de xullo e o 3 de agosto. Panorama, París de Noia, Olympus ou Miramar serán algunhas das orquestras protagonistas dun cartel no que tamén destacan Café Quijano, Fillas de Casandra e o Ribeira Urban Fest, encabezado por Elegido. A alcaldesa María San Pedro definiu a programación como ambiciosa, pensada para converter as festas nun atractivo turístico, cultural e musical. Un cartel moi ambicioso, me parece, e que estou segura de que vai a gustar pois moitísimo a todos os ribeirenses e seguro que tamén a xente que nos visite porque haberá moitas actuacións que sexan pois un reclamo tamén turístico, un reclamo cultural, un reclamo musical para que a xente da contorna pois visite Ribeira durante estes días de 29 de xullo ao 2 de agosto. Dende o 29 de xullo ata o 2 de agosto, as actuacións musicais serán as grandes protagonistas, sobre todo as orquestras. Vamos a comezar o mércores día 29 con esa orquesta Panorama, o xoves día 30 coa orquesta París de Noia. A orquesta Panorama vai a estar pola súa espectacular montaxe, pola amplitude do seu escenario, pois vámola a colocar na zona da Lonxa Vella, porque a verdade é que demoslle moitísimas voltas e era prácticamente imposible que nos entrase en ningún outro sitio. E, polo tanto, pois, esa é a parte elexida. Logo, miremos xa coas orquestas para o Malecón, como habitual, e ali teremos, pois, ese xoves 30 de xuño a París de Noia, o venres 31 a orquesta Olympus, o sábado orquesta Miramar e o domingo pecharemos pois coa Orquesta Canaria Nueva Línea. Haberá actividades para todas as idades, concertos familiares, ruadas, deporte, exhibicións hinchables, sesións vermú e incluso actos tradicionais como a procesión marítima Virxe do Carme. Contaremos pois con espectáculos infantiles e familiares, como sabedes, pois tamén todos os días, uns días na Praza da Porta do Sol, outros días na contorna do Concello, outros días no Parque García Ballón, e tamén pois teremos esas actividades que nos acompañan por parte dos clubs deportivos, como pode ser pois xadrez, como pode ser taekwondo, como pode ser o kempo, como pode ser pois o tradicional campeonato tamén de fútbol que se fai pois co Cidade de Ribeira o sábado das festas, e polo tanto vamos a ter tamén pois esa mezcla de público infantil, esa mezcla de colaboración cos nosos clubes deportivos. Os fogos artificiais do domingo 2 de agosto porán o punto e final ás celebracións que tamén apostan pola inclusión. As atraccións contarán cada día cun horario sen música nin ruido para persoas con sensibilidade sensorial e haberá préstamo de cascos de reducción acústica durante a noite dos fogos. De cara ao que é o domingo, pois teremos esa sesión Bermuno García Ballón dos 80-90 con o noso querido Dani Fontaíña, e tamén ás 8 da tarde pois unha quedada do taller Alecrín e Dani Fontaíña na Plaza do Concello, ata esas 9 da noite nas que nos vai acompañar pois as galegas Fillas de Casandra, que van a estar na Plaza de España e que van a ter como antecesora pois a Catuxa Salón, outra galega que está pegando moi forte. Estas tres mulleres galegas pois van a estar acompañándonos nesa xornada, última xornada das festas de verán, e que van a ser pois a antesala da gran queima de fogos de artificio. O concelleiro de Festeixos agradeceu a implicación da Comisión de Festas, da veciñanza e dos negocios locais na organización. Asegura que este cartel está ao nivel do que Ribeira demanda. Este cartel está feito a medida do que merece Ribeira e todos os veciños. Temos que facer un cartel potente para que Ribeira decir que é Ribeira potente. Non podemos quedar atrás con un cartel cativo, por iso este ano apostamos todas as balas para que isto este aquí presente. Así mesmo fan especial fincapé na seguridade coa que contará cada atracción. Ese plan de seguridade será un plan de seguridade que este supervisado, por suposto, por profesionais, enxeñeiros, e tamén que este pois capitaneado, non, sabendo o que se fai por parte da nosa enxeñeira municipal. Polo tanto, creo que podemos, nese senso, aínda que, como digo, nunca un está libre de nada, podemos decir con tranquilidade que vamos a estar pois completamente visados e revisados.
Música, tradición e actividades para todas as idades conforman unha programación coa que Ribeira busca encher as rúas de ambiente e consolidar as súas festas como unha das grandes citas do verán na comarca.